Fai tempo unha amiga aconselloume escribir unha lista cas cousas que me fan sentir ben. Pero a día de hoxe aínda está baleira. Penso que che pode vir ben voltar a casa. Non sei, Víctor. Non penses que isto é un paso atrás. Ao contrario, síntome orgullosa de ti por isto. E aínda que agora non este cerca, pois non esquezas que estou aquí para falar do que sexa, vale? Ou bueno, tamén podes falar co teu irmán de como perdo Celta. Aínda recordo aquel día que fomos con el a Balaídos, como me rin a conta del, pobre.
Vas botar todo o día aí, rapaz? Ai, a ver que espantaches aquí. Que despois, a ver... Que... Esto. Acércame o saco que hai ali no cesto. Dismo a min. Non, ao Espírito Santo, se che parece. Así con el precio, a ver si... Antes de subirte a pesqueira, pon o chaleco que hai ali. Non vai a ser que pase por aquí os da Mariña. Fai 30 anos podía sacar esta pesqueira 20 lampreas nun día. Mas agora o máis normal é que me quede coas redes baleiras nas mans. Botas mesmo unha man con esa corda de aí. E agora, con cuidado, que non se diga, vas metendo a pedra ata o fondo, ata que toque o fondo, pero con cuidado que pesa. Non vai a ser que teña que ir detrás topo do río abaixo. Polo río abaixo, vai unha troita de pé. Corre que te corre, que na puidera coller, que na puidera pillar, que na puidera pillar. Polo río abaixo vai unha lamprea de pé. Polo río abaixo vai unha troita de pé. Corre que te corre, que na puidera coller, que na puidera coller, que na puidera pillar. Polo río abaixo vai unha lamprea de pé. Logo de tantos anos no océano, volve para desovar o mesmo río onde naceu. O mesmo río? O mesmo, sí. Un bicho curioso a lamprea. E como aparece sempre con puntualidade nesta época do ano, remontando o río nun esforzo titánico para acabar tendo un destino tráxico.